Eu non sei, isto sempre me colle a duda de que non lle din algo ben, pero estou segura de que sí, porque sempre o fago ben, aínda que pense que non o estou facendo ben. Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Que tal vos vai este maravilloso domingo fermoso que tivemos aquí con soliño? Como queima isto. Vou ter que empezar a cambiar o meu té por helados, porque xa o té... Hola, que tal, Yolanda? Yolanda Canosa, que tal? Moi boa tarde. Hola, María Souto. Sí, que estades aí, ves? Teño que ter máis confianza en min mesma, porque sempre penso que fago algo mal, e ao final non fixen nada mal, que está todo ben, e estades aí, eu estou aquí, e todo vai genial. Moi boa tarde desde Cantabria, cheguei puntualísima, xa era hora de chegar puntual á súa hora. Vedesme ben? Vou limpar un pouquiño o objetivo, que non me acordou, aí vai, xa está, así porque me besades máis mellor. Hola, Nusca, son Lucía, a nosa pequena Lucía, que xa vamos a adotar, eu creo que xa entre todos e todas as que estamos aquí todas as tardes, Susana Barbazán, que bonito apellido tes, vamos a adotar a Lucía, porque é a nosa pequeniña, que ten unha hortiña. Que che parece o vídeo que che mandei da horta? Paréceme precioso, a terra xa está abonada, tiríadala que ver cavando calajoña. Non sei se cansou moi rápido, porque me mandou un cachiño de vídeo que estaba ali cavando. Eu, que ten un mundo de contenta a ver unha rapaza así. Escoita, o domingo vou ao cocido de Lalín, por favor. Si te ves o saúdote. Eu domingo tamén vou ao cocido de Lalín. Hei de ir, pois, para pasar todo o día, para estar pola feira, para pasear por ali. Por favor, saludádeme. Non vos quededes a mirar para min e depois me dixades, vinche, pero non che quise molestar. A mí non me molesta ninguén por saludarme, por dicirme hola. O sea, estarei encantada. As que vaiades a Lalín, hola, Xavier, que tal? De novo. Como? Non era para min o recado. Pois eso, os que vallades a Lalín, por favor, faládeme. Belén Vázquez, que pasou que che retiraron o mensaje? Non se poden dicir tacos ou medios tacos porque, ben, a inteligencia artificial é sasca. Non sei que dixestes, pero, bueno, intueu no a inteligencia como que era algo inapropiado, que me imagino que non, porque Belén, todos conocemos a Belén e non iba a dicir aquí palabras inapropiadas. A madrinada queda Lucía, paréceme genial. Rocío González, dinos que vamos a madrinar a Lucía e vamos a madrinar. Quédanos aquí xa a madrinada no canal de Alma da Bella Chousa, pero cunha condición. Temos que ver a evolución desa horta. Non me vale un vídeo de un cachiño así, sachando un cachiño cunha lagoña, e que depois non nos enseño o resto, Así que, chao. Márchame xente. Bueno, a ver, que tal? Velaí, dadelle ao dediño, e máis quería vos pedir, hoxe sí que vou a pedir, unha que lle deades ao me gusta, porque non hai nin a mitad dos me gustas da xente que sodes aí ao outro lado. E outra, María Calles desde Vedra. Moi boa tarde, María. E outra, que compartades o vídeo que se pode facer, e eu non o sabía, mirade, que parviña non ignorante, ou sea, ignoraba totalmente, avisaronme ainda a semana pasada, e funciona moi ben, porque se o compartides nada, nas vosas redes, ou sea, dades a compartir e pregúntavos, onde queres compartirlo? E podelo compartir ou por WhatsApp, ou por Facebook, ou así. E non tenes que facer, nin costa cartos, non vos vai a costar nada, pero sí que influye moitísimo na cantidad de xente que ve o directo, e que está aquí. Entón, pois, agradezo vos que tal. A ver, Monse, tennos unha nova.
A mí encantanme as novas. Hola, Alicia Fariña, que tal? A todos e a todas, moi boas, moi boa tarde. Encantada de saludarche, Alicia. Eu quero saber cal é a nova que nos ten Monse, por favor, que agora puxonos en intriga, en ascuas, e a min xa eu quero saber, sabes? Lalín, terra de curras. De curras ou de currás? De curras, que son curras? Tamén curras son galiñas. Churras, pode ser? Boas tardes desde San Cristóbal de Cea. E 3 rosas me manda Belén Vázquez. Non era a Belén Vázquez que eu pensaba, quitei no eu. Vale, teño outra Belén Vázquez que, claro, pero non é esa, vale. Iñaki, hola, guapísima, con todo el respeto que usted pone mucho, mi madre, xa non vou nin a acabar de ler. Escoitándoche, véndoche no coche rumbo a Palmeira. Quen eres? María Isabel García Fernández. María Isabel, Isa, non che conoso, non? Eres de Palmeira, de Fernando de Isabel. Sí, claro. Así que conoso, pois. Quen conduce? O que conduce non pode mirar, o teléfono. Fernando, que creo que, non sei, claro, conducirá Fernando porque está escribindo Isa. Fernando está vindo ás miñas clases que dou de hortelar en Santiago e trúxome un regalo, o cal agradezo moitísimo, moitísimo. Trúxome unhas naranxas que hoxe fixen infusión de manzanilla, erva luisa e naranxa das que me truxo Fernando. E non podo deixar de comer estas naranxas, Dios mío, pero son unhas naranxas riquísimas, porque eu este ano, os meus naranxais non é que sean grandísimos, pero eu penso que son bianuales, que me dan un ano si e un ano non, porque este ano tuve moi pouquiñas e trúxome Fernando e están riquísimas, sabrosísimas. Así que moitísimas gracias polas naranxas, Fernando e Isabel. Hola, Nusca, buenas tardes. Saludos desde Buenos Aires. Moi buenas tardes, Susana. Hablas valenciano? Non viaxas moito, non estás moito por España, porque non se parece en nada ao valenciano. Falo un idioma español que se chama gallego. Teño uns fisales e están un pouco tristes. Pásalle neste tempo. Depende do tempo que teñas na túa horta, Mari Carmen, porque, mira, o fisales evoluciona durante toda a primavera, máis no verán, e frutifica a finales de verán e durante todo o otoño. Que pasa? Que se o clima lle é atemperán, quere dicir que as temperaturas non fluctúan demasiado durante moitos días, pa moito frío, por exemplo, agora no inverno, pode ser que a planta que se retraia, que tire follas, que tire frutos, que non os madure e que se poña triste a planta, porque as heladas non lle van moi ben. Se fai moito frío na túa zona, sí, é normal. Pero que non te preocupes, Mari Carmen, que o fisales ti deixo estar e vai a ir avante. Agora que lle vai a empezar a vir o caloriño, xa se che vai a poñer fermosísimo. Abono, cando acaben as chuvias fuertes e así, volves a fertilizar esa terra. Dinos, Monse, onte naceron os 4 cabritiños e a nena é Ena, que é un morreu. Pois excusabas de dicírnolo. A min como que me dixeras que naceron 3. Agora teño tristura. Os outros 3 creemos que están saindo para adiante. Solo unha cabra. Se algunha é femia, quero que lle poñes Nusca de nombre a unha das cabritas. Quero que a bautices. Hoxe acabamos de amadrinar a Lucía, pero eu quero que unha das cabritas leve o meu nombre. Hola, boa tarde, Chus. Boa tarde, Chus. Tere desde Ferrol. Teresa, desde Ferrol, dille hola, Chus, que deben de ser conocidas. Disfruto do cocido de Lalín. Teresa, logo non vas a vir a Lalín, o domingo. Moi boa tarde, Margarita. Boas tardes desde Boiro. Que plantas aromáticas me aconsellas para asociar para unhas jardineras na ventana da cociña? Terían claridade, pero non sol directo. Mira, a característica común diría do 90% das plantas aromáticas é que necesitan sol directo ou moitísima luz.
vas a dar o pregón en Lalín? Non, non me chamaron, pero vou ir a Lalín a dar unha charla, pero bueno, ainda é extraoficial e entonces non vos digo nada, pero xa vos contarei. E para outra cousa quero dicir, entón, o das plantas aromáticas, pódense asociar todas. Entón, claro, eu non che recomendo, por exemplo, poñer ruda, porque a ruda, aparte que vai a ser moi fuerte, ti non a vas a tomar. Entón, para ter así cerca como para comer ou para que che axuden un pouquiño cos mosquitos, albahaca, 2 tipos de albahaca diferentes, se a vas a comer, colla máis tierna, pero se non a vas a comer, hai outros tipos de albahaca que son como máis fuertes, máis duros e máis resistentes, que son como máis puntiagudas as puntas, vanche dar moito máis olor e non che vai a coller tanta porquería como pestes ou enfermedades como che colle outra, que é máis delicadiña, non? E con que podes asociala? Con Prixel, albahaca e romeo, por exemplo, ou tomillo. Mira, unhas plantiñas de albahaca porque van a crecer hacia arriba e unha de tomillo ou de romeo do que é rastrero para que colgue para baixo e che faga unha maceta bonita na ventana da cociña. E todos eses olores van che axudar a evitar mosquitos e algunhas moscas tamén. Pódense podar os frutales agora que a luna menguante? Pois claro que sí. De feito, para min, a mellor época para podar frutales é que menguante. Nunca chea, porque se é un árbol vello e grande, canta máis envergadura teña o árbol, máis salvia vai a ter tirando para arriba. E se está que a luna chea ou menguando con moita forza, porque hai lunas que teñen máis forza que outras, aínda que sea a luna chea todos os meses, sabedes que hai algúns meses do ano que a luna ten moitísima máis incidencia en todo, o sea, nas mareas, por exemplo, cando se di que son mareas vivas, non? Pois é luna chea igual, pero ten máis incidencia. Por exemplo, agora en abril, en marzo, en abril, as lunas teñen máis forza. Entón, eu para podar, prefiero podar nas minguantes, sempre. Estou escoitándoche facendo os semilleiros. Mi madre, queredes saber que ainda non empecín a facer os semilleiros dos tomates? Pero bueno, tampouco non é algo que me preocupe moito, porque en canto os faga e os poña na ventaniña con 2 días xa sale. Monse, así se chamará. Vou ter unha cabrita que se chama Nusca, depois quero ver a foto, da miña cabrita. Así que... Nusca, recomendas encalar os árboles da froita? Non te o recomendo, porque se é, para que é? Porque claro, a xente ve encalar e ao mellor no sur de España con outro clima diferente, máis seco e tal, ao mellor non é tan descabellado como facelo aquí. Se un árbol está san, encalalo non é para nada. Agora, se o árbol vedes que ten como moitas grietas na piel, tamén pode ser que non lle pase nada, pero cando hai unha grieta, unha fenda, ou cando facemos unha poda moi agresiva, de alguna maneira hai que procurar cubrir esas feridas que ten o árbol, porque por aí poden entrar hongos. É agora que empeza a deixar de facer frío, empeza a haber unha temperatura superior aos 15 grados, 12, 15 grados, e que a humedad que está habendo estes meses aínda, é moi probable que se hai un hongo por ali pola horta, se ten algunhas fendas que lle entren a través das fendas. Entón, se tes un árbol moi agrietado e pode ser polo que fose, que non ten por que ser exactamente por unha enfermedade ou porque lle tocastes ca máquina ao cortar erva ou non sei, ou por calquer outro motivo, entón encalalo pois ao mellor non é unha mala idea. Pero encalalo porque sí, para prevenir, non ten sentido. Non lle fai... Se está san o árbol non lle fai falta. Nusca, tienes que hacer un vídeo del gallinero. Sí, cuidados de gallina, sería... Como os coido eu, saludos desde el Bierzo, León, tal. E se chove, pódese podar. Por suposto, Alicia, porque mira, aínda que non chova, e aínda que ti non o vexas, a humedad relativa que hai no ambiente ahora mismo, aínda que non chova, pode alcanzar os 90% de humedad e casi tanto como se estuvera chuviscando ou se estuvera na melura.
como se di, no biribiri ou chirimiri ou eso, non? Porque temos moitísima humedad. Hasta que empece a evaporar ben a agua lá en marzo ou en abril, vamos a ter moita humedad. Así que o de que se chove non se deberían de podar os frutales, tampouco non é tanto así. A ver, cada un ten que facer o que queira, o que vexa, máis o que lle pareça ben. Agora, que non podes, porque está a chover, ca humedad que temos, quero dicir, aínda que podes, o día que non chova, a humedad vai na haber igual. Así que, se queres evitar hongos por culpa de humedad, o que tirías é que botarlle un cicatrizante, se queres ti botarlle un cicatrizante para evitar humedad nese sitio, nesa ferida que ti lle faz. Pero o do vídeo do jaliñeiro encántame, vouno a facer. A de verdad que pensei, non é? Pero, mirade, acordadevos que esta semana, non sei se vistedes, vou enseñar unha cousa. Aí veño eu. Esta semana estuve moendo, bueno, os que me seguides máis ou menos a sabedes que eu fago, aproveitamento de cáscaras de ovo. Aquí teño o polvillo, é super fino, tan fino que só pousar así o dedo, quédame o dedo manchado, máis fino que a fariña maisena, vale. E despois tamén teño isto que é casca de plátano desecada e triturada. Bueno, pois eu con isto fertilizo as miñas plantas. Eso non quere dicir que abone con isto, porque é imposible, pero si aportolle un fertilizante ás miñas plantas sempre de sempre. É unha cousa que fago sempre. Bueno, con outras cousas, con borra de café, pois con ceniza tamén, depende que cousas, e depende en que cantidades pon as plantas, por outras plantas, depende en que etapa do crecimento estea a planta para aportarlo. E resulta que, claro, como puxen un reel moendo a casca de plátano e estaba enseñando e así, non unha nin dúas, sino moita xente mandoume mensajes por privado. Bueno, houve xente que contestou en directo, que é o que deberíades de facer, porque así podería contestar a todo o mundo xa. Pero mándame por privado advertíndome de que viron en outro sitio ou unha persona que tamén ten horta, que sabe moito, e que lle explicando que isto que eu fago que non vale para nada. Non o que eu fago, non nombrando o que fai Nusca non sirve para nada. Eso non. Pero hubo incluso xente que me mandou enlaces de vídeos para que eu mirase que esa outra persona aseguraba que facer isto non aportaba nada na horta. Non aportaba nada. Pero pregúntome eu, se o que eu fago non vale para nada, me imagino que será a mesma xente que depois me pregunta, pero ti que faz para ter a horta así? O sea, que lle botastes a iso para que sea tan bonito, para que estea iso tan ben? Como fixestes para que ese repolo neste tempo estea así de bonito? Ou como faz ti para ter esas algas tan bonitas que a mí non me salen ben? Pois eu non teño secretos, eu fago estas cousas. E se outra persona di nos seus vídeos, que cada un pode dicir o que queira nos seus vídeos, mentres non cometa un delito, nos seus vídeos cada un pode dicir o que queira. E ti eres libre de miralo, non miralo, compartilo, creerlle ou non creerlle, ou facer como, bueno, vou coller esta idea, pero esta outra que me dá, pois non me gusta, non? E tens que facer ti como a túa propia maneira de facer as cousas na túa horta. Pero, se me ves dicir que o que eu fago, que isto que eu fago non vale para nada porque vistes un vídeo de outra persona que dixo que non valía, depois non me veñas preguntar que fago na miña horta para ter os repolos así que a ti non te sale. É un pouco como contradictorio, non? Entón, eso. Eu tamén teño moito polvillo de ovo, de plátano e de café.
Perfecto, pois Monse, xa sabes, non hai que pasarse, o sea, co do plátano non vas a ter moito problema porque é un macronutriente, é un nutriente que necesitan as plantas en moita cantidad, sobre todo cando están florescendo, dame igual que sean plantas da horta ou que sean plantas de interior ou que sean plantas que tes ornamentales, non? No teu jardín, isto vai a axudar, isto dixo eu, non o do outro vídeo, isto vai a axudar moito na época de floración e na época de cuajar os frutos, o sea, para que haga un fruto, primeiro ten que haber unha flor, e esa flor ten que estar polinizada para chegar a dar fruto, e isto vai a axudar moito ás flores, pero dá igual que sea un calabacín que sea un geranio, por exemplo. Imagínate que tes moitos geranios e que che gustan. Pois é o meu geranio, que ten máis de 20 anos, aí o teño, e desto chupa bastante polvo, deste que non sirve para nada, que lle dixeron a alguén que veu un vídeo que non valía para nada. Eu teño un geranio de 20 anos, non sei se esa persona que di que isto non vale para nada, ten un geranio que teña polo menos 4 ou 5 anos, o mismo geranio, sabes? Aí está André, sendo un aquel azul. Moitas gracias, André, pero de verdad que non é necesario que me mandaras eso, que de verdad que non sei canto é, non sei canto é, pero seguro que che costa moito terme que mandar eso. Vamos acá. Máis que a ti non sabe ninguén. Non, eu tampouco non sei máis que ninguén, nin creo que sepa eu máis que ninguén. Eu sei facer as cousas de unha maneira, que a ti che pode ir ben ou che pode ir mal, pero, a ver, eu tamén me nutro de moitísimos vídeos de outra xente, que me nutro deles, e hai cousas que din, o sea, hai xente que me encanta e que a sigo, e máis que me apasionan os seus vídeos, que ademais fai vídeos máis largos aínda que os meus, pero a min encantame escoitala, e hai cousas que di que dixo eu, bueno, eso non, pero non me importa, porque son cousas que a ela ao mellor sí lle funcionan, e que as fai así, e que as mostra con total... Monse picouse con André. E por que hai aquí esta cara de enfadada? Que eu non sei por que está esta cara de enfadada aquí. Pois non o sei. Bueno, eso, que xa non sei que estaba a dicir. Se me foi a tarteira, outra vez foixeme a pinza. Non teño idea. Eso, que eu non me creo máis que ninguén, nin é que sepa máis que ninguén. De feito, dixo con toda a sinceridade do mundo e co corazón así na man, díxovos que canto máis sei, máis me dou conta de que non sei nada. Porque canto máis a fondo en un tema que me gusta, a ver, a mí se me gusta moito curiosear e saber as cousas de o porqué. A mí non me vale, non sei, ás veces preguntadesme cousas que non teño nin idea, non? E iso para min é unha fonte de información, que me preguntedes cousas que non sei, porque como son tan curiosa, e como me roe por dentro non saber algo que dixo eu, pois nunca me planteara ese problema, pois porque nunca o tuve na miña horta, seguro. Entonces, teño que afondar no problema e busco información, e son capaz a botar toda a tarde mirando vídeos, collendo notas, escribindo, apuntando, borrando, quitando e tal, para valorar eu, non, a miña verdade todo, porque sempre hai xente que para facer o vídeo pois que mete cousas que, bueno, será ou non será, entón pois vou contrastando distintas puntos de vista ou distintas realidades de distintas persoas hasta afondar no tema. E aprendo cousas, o sea, pero canto máis sei, de verdade vos prometo que me dou conta de que non sei nada. Así que eu sei cousas, sí, sei as cousas porque levo toda a miña vida na horta, desde que nacín, o sea, desde que aínda non sabía andar, xa andaba jateando por entre as fresas e por entre os repolos, non me quedaba outra porque quen tiña que traballar era a miña nai, e estábamos todos por ali pola horta, o sea, teño coñecementos adquiridos, e despois outros tamén que fun aprendendo eu porque me interesaba moitísimo. Por exemplo, cando fun estudiar, fun sacar o bachiller, agora mismo, o sea, con 50 anos, fun sacar o bachiller,
pero non para nada, non é que me fixera falta, pero quería seguir estudiando. E aí tamén foi unha fonte de saberes moi importante para min, porque ademais tuve unha profesora de biología que lle encantaba que lle preguntara cousas. Imaginadevos, fun facer o bachillerato, tuven que facer a ESO tamén, que no meu día non a puden facer, que tuven que ir para traballar. Entonces, tuven que facer a ESO mentras seguía traballando, seguía traballando, seguía estudiando, tiña a miña casa, tiña os fillos e todo, e eu saquei o bachiller por adultos. Pero claro, imaginadevos, con 50 anos, era a única que estaba na parte de adiante da clase atendendo á profesora, porque se mirabas para atrás, había como 10 filas de mesas libres, e na última de todo era onde estaba o resto da clase, que estaban así todo o día. Estaban así todo o día. O sea, que era a única que atendía. Entón, tuve a suerte de ter unha profesora de biología que se prestaba moito a axudarme, a contestarme cousas así. Así que Nusca sabe o que sabe, e listo. Iso non quere dicir que o sepa todo. Hola, Nusquiña, desde Pontevedra, que tal? Elvira Casalderrei. Casalderrei, mira, ti sóname máis a un sitio que a un apellido. Nunca escoitín como apellido, tes un apellido bonito. Sempre hai que estar satisfeito co coñecemento que se dá de xeito altruísta. André, pero que ben escribes o gallego, O sea, non hai quen poida contigo. Queremos recordar que André, que creo que é de Argentina, creo recordar, que non sei, non é galego falante. Bueno, eu creolle, porque non ten por que mentir, díxome que estaba facendo un curso de gallego para entender ben este canal e para poder falar aquí en gallego, que, o sea, que o está facendo super genial porque non ten ningún pero, o sea, eso está perfectamente ben escrito, de principio a fin. Cristian, que tal? Cris, cando se podan os naranxos? Este é bastante vello. Mira, depende do que lle queiras facer ao naranxo, porque o naranxo pódese podar. Agora, cando acabes de quitarlle as naranxas, darlle un pouco poda de forma. Se é moi vello, estou me imaginando un naranxo enorme, non podes podalo todo dunha atacada, dunha vez, porque podes facer moito daño. Entón, ten que ser unha cousa como paulatina, de ir ano por ano. Empeza, por exemplo, como liberando un pouco do medio, sabes, porque suelen estar cas ramas moi metidas no medio, e son demasiado frondosos polo medio, non? E un pouquiño por arriba. Ou un cachiño un ano e outro cachiño outro ano. E despois, o sea, agora podes podar os naranxos e os limoeiros cando se lle quita agora o fruto e antes de que empece ca flor. Nunca lle podes dar unha poda moi drástica a todo un naranxeiro nin a todo un limoeiro, porque é posible que ese ano non che dé a fruta, pero non lle fixestes nada malo, o sea, ti si te empeñas en podar un naranxeiro ou un limoeiro porque é moi grande e querelo podar agora, non? Que é a época boa para podalos tamén, non? Antes de que empecen a botar flor. Querelo podar e daslle unha poda bastante drástica e quitástelle bastante ramas, non? O peor que pode pasar, bueno, sin que che colla unha enfermedade, que tamén pode ser que che colla fungos, porque os cortes moi agresivos e con moitas ramas de un tamaño máis grande que isto, pois falo máis proclive a coller hongos, non? Estamos empezando o tempo de que os hongos empecen a florecer, porque hai humedad e porque empezan a subir as temperaturas. Pero o peor que che pode pasar se non colle hongos é que no próximo ano ou nos próximos 2 anos non che dea fruto, porque se lle quitas todas as ramas que iban a ser fructíferas, pois pode che pasar eso, pero non lle vai pasar nada malo. Dentro de 2 anos xa o vas a ter outra vez en plena produción, o sea, deixa o ser tamén. Podo, se ves que che pasa por riba do muro, ou se lle vai para a leira do veciño, ou se o queres baixar un pouquiño, pero vai pouco a pouco. E despois, alá en agosto ou así, cando tamén o podes podar, pero xa quitarlle, por exemplo, as ramas secas, as ramas vellas, ramas que se crucen así e que se fajan daño unha rama na outra,
tamén as podes quitar, podeslle quitar os chupóns, que son os que nacen dereitos, de un tronco de madeira grande, de un tronco de madeira castaño, o sea, de un tronco feito, e que lle nace unha ramiña verde clariña así dereita para arriba, esa podeslle quitar en calquera época, en calquera mes do ano, porque non lle fai nada. Vai a salir, vai a encherse de pulgón, vai a ser unha rama débil que vai a estar absorbendo energía. O sea que... eu aprendí a falar portugués no Brasil, este André o que falaba antes del, xa son falante de castelano, moi fácil unir as dúas linguas e conseguir escrever e falar en galego. Pois sí, André, si xa conseguiches falar en castellano e en portugués, o gallego está chupado. E, bueno, o próximo objetivo será italiano, porque o italiano tamén se parece moito, André? Así que, veña. Ola, Nusca, e a todos, como a todos os domingos, desde Gran Canaria. Manuela Romai, e que tal está o día en Gran Canaria? Porque che vou dicir unha cousa. Hoxe aquí en Galicia non nos dache desenvidia ninguna porque tivemos un día maravilloso. Maravilloso. Eu fui dar un paseo pola mañán ao monte e pola tarde á playa. Así que un día estivo genial. Moi boa tarde, Alfredo. Que tal? Moi boa tarde. André, eres un crack, ves? Monse pensa como a min. André é un neofalante. Ola, Nusca, son María de Palas. Estou encantada cos teus consellos. Eu toda contenta, María José Castro. Un biquiño, moitas gracias. Ola, dende Oleiros, esta semana teño pensado podar un membrilleiro. Non sei se sería así. Un saludo para todos, un especial para a miña veciña Mar. Pois Mar, se estás por aquí, date por saludada por Ana Sánchez. Membrilleiro, aquí dice membrilleiro, que é o árbol frutal que dá membrillos. Este tamén o hai que podar e sanear todos os anos, deberíase, porque suele botar tamén bastante jadellos e así, e hai que sanear, quitarlle todas as ramas que queden secas ou que estorben unhas ás outras e tamén baixalo un pouco, porque senón o membrilleiro vaise de... medra moito. E Dino Rosa, que sorte, en Ourense estivo chuviscando e nublado. Pois aquí estivo un día, pero co cielo azul despejado, brillando o sol, e penso que ven de 18 grados para arriba, ben. Por que non me serran os repolos? E son repolos de serrar, Cristian? Tamén pode ser que si colleron demasiada chuvia e moito frío, ao mellor, ou así, tamén pode ser que queden abertos, pero tamén pode ser que che dixeran que eran de serrar e non eran de serrar, que non che fixeran ollo. Pero se teñen unha verdura grande e bonita, canto tempo che teñen na terra, Cristian? Vou estar pendiente, sí, acabasme de dicir que sí que eran de serrar. Canto tempo levan plantados? E que tipo de repolo é? Se o sabes, dimo. André é o próximo catalán. O catalán é moi difícil. Ola, Nusquiña, desde Portugal. Cheguei tarde, mas non paso a perder o teu directo. Moi ben, Carla, moi benvida. Moitas gracias por estar aquí. Acordadevos de darlle o me gusta e de compartir o directo nos vosos WhatsApps ou así, agora mismo, compartilo agora, para recordarlle á xente que estamos agora mismo aquí no directo, para que se unan. Ola, Nusca, pois aquí, gracias, Ana, Mar. Era para Mar. Ai, que bonito, que se acorda. Eu tamén lle mando un bico para Mar. Ola, Nusca, pois aquí, en Cesuras, orballou toda a santa mañán, o sea que non pudeste ir á misa, tuveches que levar o paraguas. Pois aquí tuve un día genial, o sea, tuvemos un día maravilloso. Orgullosa de ti, bachillerato con 50 anos. Home, claro, eu con 70 de minusvalía física, con 19 e máis dei, con boa xente, tamén mala. Un cura riouse de mí. Ese cura era un pájaro espino, era o pájaro espino do que nos falastes, non, María Souto? Nin caso, nin caso. Por suposto que estou orgullosa de sacar o bachiller con 50. Mais eso, mais direi vos, que cando estaba sacando o bachiller, estaba nesa época tamén, traballaba en teatro, en teatro profesional,
e andábamos casi todos os días na furgoneta. E eu, aparte de estudiar o guión para representar a obra de teatro, cando iba na furgoneta tamén iba estudiando porque ao chegar da representación tiña ao mellor un examen, pois, do que fora. Tiña que ir estudiando na furgoneta para lá e na furgoneta para cá. Así que claro que sí que estou orgullosa porque, home, meu irmán ten o tempo de Ribeira e é de Arucas, e hoxe está máis ou menos igual. Non sei onde é Arucas, Manuela. Non teño nin idea, é que non me sona siquera. O sea, me parece que sí que é en Galicia, pero bueno, pois non sei. Gustaríame moito aprender a facer xabóns ancestrais caseiros. Coñeces algunha receita da túa zona que poidas compartir? Eu o que teño, André, é xabón de Edras, máis ancestral que ese, non sei se será o de Sosa, mira o que che dixo, pero teño un vídeo no meu canal de como facer xabrón de Edras. Hiedras. E de onde eres, André? Porque eu teño un amigo aquí, o sea, é daqui de Ribeira, é da miña zona, da miña terra, pero que é un maestro artesán facendo xabóns de todo tipo, xabón para todo tipo de pieles, para o pelo, champú sólido, bueno, aparte de que fai xabóns tan maravillosos e tan bonitos que eu nunca sei se me está enseñando unha tarta ou se me está enseñando un xabón, porque son bonitísimos. Incluso é capaz de facer en un xabón ao corte un lobo aullando a luna e cousas así, e que fai maravillas. Anda polo mundo adiante dando clases de facer xabón. O sea, ele elabora o xabón con aceite usado, con esencias naturales, con... tomade nota, chámase Baumé. O sea, ele chámase Esteban, home, non se chama Baumé. Baumé chámase a marca logo do seu xabón. Baumé, con acento na E. Baumé, jabones. E está dando cursos, vai moitísimo a Sudamérica, o sea, ou a Centroamérica, non sei moi ben, pero por Chile, por Argentina, está por aí, por Colombia, anda por aí, que é así un transeúnte. Vou buscar o vídeo que falas. Cando acabemos o directo, agora non te vayas, André, por favor. Se che digo que ao millor, André, igual tes a posibilidade de encontralo cerca de onde eres ti, de onde vives. O sea, esa sería unha casualidade que me encantaría que foras a un curso del, porque anda por moitos sitios a dar o curso e el sí que che enseñaría de primeira man en castellano e en gallego, presencial, ademais. Encantaríame que o miraras. Baumé, anotado. Moitas gracias, de nada. Nunca deixarás de sorprenderme, cada día admírote máis, Nusca. Tens que ir contándonos máis. Teño moitísimo que vos contar, Teño sempre moito. Son corazón de boi. Os repolos son corazón de boi e xa teñen 4 meses. Pois, a verdad, Cris, que xa tiñan que estar con ollo, porque 4 meses foron de noviembre. Diciembre, enero, febrero. Noviembre, diciembre, enero, febrero. De outubro, noviembre, diciembre, enero, febrero. Mima, iso xa tiña que estar pechado. Pero mira, Cris, tampouco, non sei, están grandes, cas follas grandes e verdes e bonitas, pero abertos, porque é raro, o corazón de boi pecha de contado, Joder, é máis o corazón de boi, logo fai o ollo, non é o mellor como un chaparro, un destes que é como un balón que é redondo, sabes? E con 4 meses iso xa tiña que estar casi para coller. Pero, bueno, non desesperes. Si están cas follas grandes. Cris, mira, sin comer verdura non pases, porque esa verdura tamén se pode comer. Só saberás, home, tampouco che estou dicindo nada novo. Pero non desesperes, porque ao millor deixa que un par de meses máis, porque eu teño tido repolos de 6 meses na terra, O
O sea, eu non lle meto presa, e como non lle meto químicos, nin lle meto tal, e ás veces pois non teño tempo ou non fertilizo como debería, si chove moito e se drena moito esa agua, por exemplo, pode ser que quede sin nutrientes e que vaya como máis lento, pero ao mellor só é que lle falta un mes máis ou dous e pois fai chollo rápido, Non desesperes, Cris, e manténme informada, por favor, que a min contádesme un problema destes da horta, e despois eu quedo ca dúda de pensar como lle irían os repolos de Crisián. E acórdame pola semana, pero depois aquí ao mellor o domingo xa non me acorda. Entón, dirásme que tal che van indo. Pregúntame, Rosa, se fago cursos de horta. Sí. Gustaríame sabelo e ir a algún. Sí que fago, Rosa. Empecín a dar cursos de horta, non hai moito, pero, bueno, estou facendo, mira, teño un en Santiago, na Rocha Vella, outro en Boiro, en Abanqueiro, bueno, estaba aquí con outro en Ribeira, que é a Cabín, e agora estou entre medias de abrir 2 máis. O sea, sí que vou a abrir 2 cursos máis, pero hasta que nós teña afianzados, o sea, pechado, non quero dicirvos onde son porque non, claro, é tirar campanas al vuelo sin telo amarrado. Cando teña amarrado xa vos direi onde vou facer os outros 2. Hola, Fernando, dime hola como mema. Hola. Nusquiña, papá e mamá, hola, que tal? Nusquiña, miña amiga de Madrid consegueume piña melón. Será pepino melón ou pera melón, piña melón. Pero as semillas non parecen igual que as túas. O sea, unha amiga de Madrid mandouche semillas do pepino melón. E non estás seguras de que sean como as... Bueno, son moi chiquitinas, máis pequenas que as dos repolos. Sabes como son as dos repolos? O sea, pois, as de pepino melón son como 4 veces máis pequenas que as dos repolos, Mira o que che digo. Hola, Nusca, cortaste el pelo? Como vou cortar o pelo? Ponche, eu levo co meu pelo así, é que vou cortar o pelo, está aquí todo. Eu levo co pelo así toda a miña vida. Nos anos 80 cardaba e poñío así, tipo Bonnie Tyler. Non, home, non corto o meu pelo. Pasa que agora teño así, raro, por poñerlle a pinza. Tes razón, Cris, eu tamén teño e non cerran. Pero non vos preocupedes, é que pode ser polo frío. Esperade un pouquiño máis, que en un mes máis xa vos cerran todos. E ides a ter repolos para regalar, porque van a pechar todos á vez. Regaláronme unhas lentejas de plantar. Poderíasme dicir como é cando plantalas? Se non me lees, chamo a radio o jueves. María Sánchez, que eu che conteste agora aquí, non impide que me chames á radio e que entres a preguntarme o mismo, por favor. Encantaríame falar contigo en directo na radio. Ou se podes mandar a pregunta igualmente á radio, O directo non ten que ver ca radio. Moita xente que está aquí no directo só son de 161 personas, moi pouquiña xente. Entón, mira, ponme 161 personas, 157 me gusta, porque marchou moita xente, e ponme 2,32 € que me mandaron Andrea e máis a outra rapaza. Así que, pois, non teño máis información. Así que ti podes mandar igualmente á radio. Mira, as lentejas de plantar son todas. Non hai unha lenteja que non sea de plantar. Bueno, sí, non, minto. Sabes que lenteja non che valería para plantar? Non che valería esa lenteja que lle quitan a cáscara, o sea, que é color naranja. Ti cando vas a comprar ao supermercado, hai os paquetes de lentejas, non? E hai lentejas, pois, a grande, a pardina, a máis pequeniña, hai unha lenteja que é negra e redonda e que se chama caviar, lenteja caviar, que é unha pasada. E despois hai tamén unha lenteja que é color naranja. Non é que sea color naranxa, as lentejas non teñen ese color. O que pasa é que lle quitaron a casca de fora, porque hai moita xente que lle senta mal a piel de fora me tiño visto no corpo. Está loca cos teus vídeos. Bueno, moi ben. A quen? Non sei. O
O sea, quítanlle a piel porque hai a xente que lle senta mal e esa non che nacería, porque esa está como fervida e despois metida en frío para que lle sala a casca, despois soplanlle, eu non sei como separan a cáscara, e esa non che valería. Pero o resto das lentejas valen todas para plantar, pero todas, todas, todas. Non hai unha lenteja que colles, mira que casualidades ten a vida, de verdad, non a quería enseñar porque, van a pensar que teño aquí un mundo de cosas, non? Tiña aquí estas lentejas porque as tiña que levar para un sitio. Todas as lentejas van a nacer. Cando é a época de plantalas? Mira, a lenteja é unha leguminosa, iso quere dicir que ten as súas sementes o que lle vas a comer as lentejas tenas en unha vaina. É un tipo de planta que lle fai falta que non sea moi frío o tempo, sabes, porque se dá mellor. Eu plantarío cando se acaba o riesgo de heladas na túa zona, o sea, cando xa non faga frío na túa zona, ou cando vexas que xa non vai a facer, por exemplo, heladas, xa as podes sementar. Agora vouche dicir unha cousa, ti nas sementastes nunca, non? Porque vaiche a pasar a gana de sementalas, está moi ben, porque ademais axudan a oxigenar o terreno, podenche axudar incluso a favorecer a fertilización da túa terra solo botando un puñado de lentejas así. Por exemplo, acabas de recoller os tomates, os pimentos e non vas a plantar nada máis en esa terra hasta que veña a primavera seguinte que volvas a plantar tomates, pimentos ou o que sea. E querela deixar a campo, que é o mellor que podes facer, tamén o direi. Pero ti nesa terra que acabas de arrancar, botaslle un puñado así de lentejas por riba, e que sin preocuparte nin siquiera de enterralas, van a nacer, van a axudar a fertilizar ese terreno, a oxigenalo, a ter vida. Aguantan del tamén, por exemplo, protegendo das inclemencias do frío inverno. Non é o mismo que lle caia toneladas de chuvia durante todo o inverno en unha terra que tes limpa, que se non a vas a usar, deixa que críe, non frenes a súa creatividade. Se non vas a usar un terreno durante o inverno, deixa que críe erva, xa lla quitarás, pero é mellor que a deixes a campo, porque está máis protegida a terra e oxigénase moito mellor que as raíces das plantas. Entón, un puñado de lentejas é unha das mellores maneiras de botar, o sea, de manter viva unha terra de un ano para outro. Dígoche que che vai a pasar a gana de plantalas non porque non nasan, porque nasen super ben, iso xa che digo eu que vanche a nacer genial. Pero ti imagínate, é unha planta parecida a un chícharo, como nace o chícharo, non? E en cada vaina nacen 2 lentejas. As vainas son así de chiquitinas, así. E nacen 2 lentejas. Poden nacer 2 ou fan así a par e nacen 2 ou 3. Cando te teñes que poñer a esconchar todo iso, xa che digo eu que eu non tal. Explícanos como é iso da radio. Radio Galega, o xoves, a que hora? Claro que sí. Nusquiña, saluda a Isabel que está en Madrid e está te vendo. E quen é Isabel? Bueno, pois non sei. Isabel, desde Madrid, un bico a Madrid. Así xa se dá por saludada. E agora voulle explicar a Alicia Pérez como é iso da radio. Ainda que Celi Extremadouro xa o está aquelando. Lentilla, amiga, lentilla. Lenteja, lentilla. Eu fago brotes de lenteja. André fai brotes que se poden comer tanto nós como os animales, porque as galiñas, por exemplo, séntanlle moi ben as lentejas, pero non se lle poden dar crudas, nin cociñadas. A mellor maneira é poñelas a fermentar, a facer brotes, e só tes que poñer en un cacharriño húmedo 1 centímetro de agua e botar así as lentejas e deixalas, podelas cubrir un pouquiño para que non lle dé o sol, brotan mellor, pero de calquera maneira vanche a brotar. E iso, pois, son brotes tiernos que as galiñas veñenlle genial, pero tamén os podes comer ti como brotes tiernos, ensalteados ou así. Pareceme que hai un verme.
Bueno, pois non sei onde está o verme. Son Javier de Catoira, os rabanitos son todo folla, pero a raíz é pequeniña. Por que me pasa isto? Eh, ah, Tería que saber a que distancia os plantas de profundidade e se fertilizas moito o terreno, que non deberías fertilizalo tanto, porque cando fertilizamos moito un terreno e o que queremos comer son as raíces, bueno, non é unha cousa así ao 100%, pero xa vos digo que a maioría das cousas que comemos, o que é a raíz, cebolas, bueno, o puerro non, o puerro sí que quer fertilización, pero bueno, a cebola, os rabanitos, as zanorias, esas cousas non necesitan fertilizar, e hai moita xente que lle bota demasiado fertilizante, e o que fai a planta é, en vez de desarrollar a raíz, o rabanito, a zanoria, o que fai é botar moitísimo brote verde para arriba. E, se ten moito nitrógeno, o que fai, por exemplo, a zanoria é ramificar a raíz. E en vez de ter unha zanoria con unha punta sola, terás unha zanoria con varias puntas, ramifica, porque o exceso de nitrógeno non lle fai ben. E o exceso de nutrientes a un rabanito ou unha zanoria, o que vas a conseguir é que te saque follas para arriba e que non desarrolle o bulbo. Por iso a zanoria, por exemplo, é unha boa cousa para plantar despois dos tomates e dos pimentos e das berenjenas, das calabazas, e dos calabacíns e dos pepinos. Esas cousas que producen moitísimo durante o verán consumen moito a terra, o sea, van a agotar. É moi boa opción plantar cousas que non necesiten tantos nutrientes como son os rabanitos e as zanorias. Así que... es catalán? No, es gallego. Como que catalán? Es gallego? Claro, es gallego. A ver, vamos aquí máis para arriba. Eu fago brotes de lentejas para comer. Cando os superan e medran demasiado, poños no xardín. Pois que sepas, André, que se tes jaliñas ou un loro ou así, calquera paxariño, que llos podes dar, e que lle é un alimento para genial para toda, bueno, a alimentación general das aves, pero máis das galiñas que están producindo ovos diariamente e vanlle a sentar genial. O da radio, é verdad. Bueno, aquí José Luis, xa vos recorda, desde Buenos Aires, si vou estar no lugar este viernes. Mira, estuve este viernes, José Luis, o sea, antes de onte, estuve no lugar. Funlle aprender a facer pirulís, piruletas, caramelos, e máis, levin cousas que plantar este mes, non? Que estamos en un mes que precede a primavera, e é un mes fantástico para empezar a pensar en facer semilleiros e empezar a plantar cousas. E este viernes non vou ir ao lugar. De feito, este viernes o lugar nin siquiera se vai a facer no estudio, creo que o fan en Lalín, porque creo que van a ir ao cosido, un pre-cosido, porque se van o viernes, o cosido creo que é o domingo. André, non, que pregunta cal é o nome do programa e o dial, podamos buscalo o sinal en liña para escoitarte en directo. O nome, o sea, sí que se pode buscar desde calquera lugar do mundo e incluso sin radio, o sea, a través de Google, de internet, si pos en directo. Espera, que hai un bichijo, os vermes. Onde están os vermes logo? Mira, este xa fuera. Pero poñedeme dibujos de bichos, porque así encontro rápido. Xa está. Poñedeme un dibujo dun verme e eu xa vexo ao millor que todas as palabras. E só quito esa está, home. Xa non lle dedicamos ni medio segundo. André, chámase... a radio. Chámase A Tarde, Radio Galega. Ti pos en Google, en directo, Radio Galega. E os jueves, a partir das 4:30, pasadas, estou eu por ali. Hasta as 5 da tarde
estou eu ali en directo. E podes mandar un mensaje de WhatsApp, así como mandas aquí, podes mandarlle, porque están continuamente dicindo o número de teléfono. Nusca, que lle pasa ao teu reloj? Non lle pasa nada, son as 8 menos 5. Que ten o meu reloj? Non a vedes as 8 menos 5? Nieves, que lle ves ti ao meu reloj? Entón, eso, que podes escoitar o programa de radio e mandarme un mensaje de voz, podes mandar, ou chamar. O que pasa que as chamadas en directo é máis difícil que entren, porque ao mellor poden meter unha ou así, pero como teño tantas para contestar, de que vos agradezo moitísimo que mandedes as vosas cuestións á radio. Eu chego ali e, Dios, créome como a reina de Saba, por ter tantas preguntas de xente que está desinteresada en saber cousas, o sea que para min é un apoio voso ao meu traballo, chegar ali e encontrarme con un montón de preguntas que contestar. Entón é máis difícil que entren chamadas en directo, pero ás veces tamén poden entrar. Son Lucía Nusca, fixen os milindros coa túa receta, están boísimos. As miñas amigas din que sabe mellor que os comprados. Hombre, por favor, pois claro que sabe mellor que os comprados. O feito na casa é feito na casa, Tamén vinche no Luar o viernes. Mima Rosa, e agora estás aquí no directo, vouche aburrir, Eu non quería aburrirche, así que, por favor. As horas están invertidas, claro, porque está detrás de min. O sea, si lle dera a volta a isto, vería delas ben, pero teño que ter a cámara non para verme eu, que eu xa me vexo todos os días, pero teño que ter a cámara cara a min, porque teño que ler os comentarios, senón non sería capaz a lelo. Pois, genial, encántame saber que facedes as miñas recetas e que vos salen ben, eso está genial. Cando podo plantar as cabezas para facer cabello de ángel? Ainda moi cedo, María Dolores? Mira, son curcubitáceas, telas que plantar ao mesmo tempo que plantes as calabazas na túa zona. E estou segura que non as plantas aínda agora, porque as curcubitáceas non resisten ben o frío. E tampouco é moi aconsellable esperar demasiado tempo para que se che bote ao mellor maio para plantalas. Por qué? Porque despois vai ir genial, ti plantalas en maio e vanche a ir genial tamén. O que pasa que cando queiran empezar a medrar os frutos, xa ven o otoño encima, vai a coller moito oidio. O sea, porque as curcubitáceas atacalle moito o oidio co tempo que fai, claro, e ca humedad, atacalle moito oidio. Entón, pois, eu esperaría, e as miñas non as planto aínda nin de coña, vamos, pero eu esperaría polo menos a finales de marzo. Mira o que che dixo, claro, hai que buscar a diferencia horaria, porque André, creo que era de Argentina. Creo que me dixera que era de Argentina, entón, claro, haille que dar para atrás. O que dimos non o sabía eu. O sea, podes descargar no móvil a Galega. É unha aplicación que se chama A Galega, para poder ver televisión e radio galega. Pois eu non sabía. De Santiago de Chile. Vale. Rise, porque seguro que xa é a terceira ou a cuarta vez que mo di, eu non o leí. Agora dime de conta de que está vendo ao revés, claro. Mira, Marta Puga dounos aquí unha receta de orellas, 1 kilo de fariña. Mira, 1 kilo de fariña, O sea, que xa hai que comer orellas, pero bueno. E Marta, que Marta eres? Eres Marta de Santiago?
É Marta? Non era. Falas desas que estira a masa tan delgadiña, que si pos así a man ve os dedos por debaixo, e que depois quedan super crujientes. Bueno, collede a receta de Marta, que seguro que está genial. A ver, 1 kilo de fariña, 150 de mantequilla, 6 ovos, 2 copas de anís, ou esencia de anís, pero se a esencia non son 2 copas, é un churriño. Un vaso de leite, un pouco de sal e azúcar para decorar. Marta, o que vexo é moito líquido, ao mellor solo para 1 kilo de fariña, 150 de mantequilla, sin derretir logo, ao mellor, non? Porque 6 ovos, 2 copas de anís e un vaso de leite. Bueno, habería que probar. Un pouco de sal e azúcar e listo. Así que xa temos aquí a receta das orellas de Marta. Así que, veña, si ten aplicación. Pois eu non o sabía, mire, que aprendo cousas con vos. Vos dixedes que aprendedes moito comigo, pero eu aprendo moitísimo máis con vos. O sea, que eu non sabía iso. Nin sabía tampouco que se podía compartir o directo no momento. Pero, bueno, o sea, aquí non houve moita xente, debe de ser que, claro, era moi de día, home. Temos que cambiar o directo. Unha cousa, porque xa son agora as 8, temos que cambiar o directo, pero teño vos unha mala noticia, si se pode chamar mala noticia, que non o sei. Domingo que ven non vou estar aquí, vou estar en Lalín, non sei a que hora chegarei a casa, pero non creo que chegue para o directo. Igual fago un pequeno directo á mesma hora, pero para enseñarvos como está por ali o ambiente, podería ser, non o sei, pero non vou estar. Pero pasa que domingo que ven é o día 2. Aí sí que vou facer a presentación das Murgas no meu pueblo, en Ribeira. Co cal, como presentadora, tampouco vou estar aquí. Así que, claro, máis, como é carnaval, supoño que é domingo de entroido, todo o mundo teredes algo que facer por aí, non? Tamén vou ir a facer a presentación das Murgas da Puebla, da Pobra do Caramiñal, así que xa vos aviso que vou a facer a presentación das Murgas o día 2, domingo, en Ribeira, e o martes, día 4, na Puebla, por si queredes vir. Agora que tamén vos direi, si vindes, vinde con gana de bailar. Porque as miñas presentacións poden gustarche ou non gustarche, pero aburridas non son. Así que si vindes a presentación das Murgas, tanto de Ribeira como da Puebla, pois vinde con ganas de bailar. Faládeme, que hai de estar ali saltaricando, e o meu disfraz non vai a ser como para dicir non che reconocín, Nusca, se vou ir como sempre, vou ir disfrazar. Bueno, non sei ainda de que me vou disfrazar, realmente non o sei. Pero que se me acaba de ocurrir unha cousa, e igual vou de outra cousa do que non tiña pensado, mira ti. Bueno, cando vou cambiar o horario, a iso me iba, Fátima, que como domingo que ven non vou facer o directo porque vou estar no cosido de Lalín, non vai haber directo. E o seguinte domingo se é o día 2, se é marzo, e tampouco vou estar porque teño que facer a presentación das Murgas. Entón, diríamonos hasta o seguinte directo que é o día 9, pero iso sí que se é marzo, entón xa cambiamos o horario, e o horario sería de 8 a 9, o sea, damoslle como unha hora máis pa diante. E despois, máis para o verán, moverémolo tamén ainda unha hora máis, ao mellor. Si vos vai ben a vos, si me vai ben a min, e só iremos mirando. Pero disfruta moito e olvídate de nós. Non me podo olvidar, porque os jueves vou estar na radio igualmente. Vou andar igualmente polas redes sociales. Pero moitísimas gracias polos vos deseos de que vou a estar... O sea, de que... Onde vas, ti, chisme?
O sea, que me estades dicindo paso ben, paso ben, paso ben, paso ben. O sea, moitísimas gracias polos vos deseos que me tendes sempre, de que o pase ben. Vou non pasar moi ben, pero bueno, gracias polos deseos. Así que, miña querida Xentiña, hasta o día 9 de marzo, este directo ten que quedar así hasta o día 9. Mar, sígueme quedando pendiente de ir á Coruña, a ver si en marzo xa podemos facer esa quedada en Coruña para que veñades todos os que queirades vir. Xa Mar nos buscará un sitio que non sea un bar moi pequeniño, por se acaso ven máis xente, que non sei quen quere vir, pero bueno, eu sei que hai xente daqui que estaría encantada de acercarse para tomar o café con nós. Entón, pois, boa semana a todos. Se nos hará largo. Que va, Manuela, saberás. André, non me olvido, Mar, non me olvido. Boa noite, Xavier. Lo hacemos en Los Jardines. Tomamos un café nos jardíns, así a intemperie, non, muller? Ou é un bar que se chama Los Jardines? Eu o que quero é tomar o café tranquiliña, sentada con vos, non que ando por ali xente a correr, os rapaces a xogar ca pelota, eso. Non se vos fai largo, saberedes que logo volvemos outra vez de volta. Nusca, que lo pases xeñal, moitísimas gracias, André. Que mesa quedada, Nusca. Na Coruña, porque falámoslo así, eu quería ir xa ahora en marzo. Se non pode ser en marzo, en abril fijo. Así que contade que ou me veñen moitos choios e os días libres que teña non podo ir á Coruña, ou senón, pero xa vos avisarei con tempo, veña, nada máis, pois vémonos en 2 semanas aquí, e se non seguímonos vendo por aí polas redes, e as que veñades a Lalín, todas as persoas que estades aquí e que veñades a Lalín, espero vervos por ali pola feira, ou polo cosido, ou polo que sexa. Así que, Xentiña, como di Paqui, hasta o 9 de marzo, ou antes por outros lados. Coidádevos moito, portádevos moi ben, e sede moi felices, que é o máis importante de todo. Intentar ser feliz cada un co que teña. Teica.